Amigos e amigas, son as imaxes xa de Zamáns. Comenzaron xa as festas de abrirse dos aflixidos. Pasámonos xa este xoves pola sardiñada. Centos e centos de persoas. Dúas colas enormes para disfrutar das sardiñas gratis por parte da comisión. Dende aquí as grazas a todos os membros por estas festas que nos van a deleitar a todos con orquestras, grupos, bandas de música, charangas. Por certo, as de baile, onte. En directo para todos, ademais dos gaiteiros que nos acompañaron ao longo das primeiras horas deste xoves 4. Sábado prato forte, Andy Lucas, os gaditanos chegan co seu último traballo. Silencio, máis de 10. Pero aquí teñen xa a primeira reportaxe deste xoves 4. Falalles Nel Fernández, Internet Online. Unha vez máis, con todos vostedes, xa cas últimas e derradeiras festas galegas en Zamáns, Vigo, Pontevedra. Festas Virxe dos Aflixidos. Lembren, este venres Nubes Armonía, o sábado Mar Azul e atracción Andy Lucas. Domingo Cidade de Vigo, Olympus, e fin de festa o luns con Capitol e Eramio. Ali nos vemos. Sorte a todos os da comisión. La morena galopera de la estirpe indolatina